Hai fitos históricos que permanecerán para sempre nos anais do resurdimento da lingua galega. A primeira sentenza ditada pola Sala do Contencioso Administrativo da Audiencia Territorial da Coruña o 27 de marzo de 1985 é un deles. 35 anos despois, a Irmandade Xurídica Galega convocou unha homenaxe pública fronte ao pazo do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia os magistrados que ditaron aquela resolución xudicial despois de 4 séculos de marxinación e proscripción da lingua galega nos tribunais de xustiza. Don Claudio Movilla Álvarez, don Ricardo Leirós Freire e don Gonzalo de la Huerga Fidalgo foron os 3 magistrados autores daquel acto xurídico significativo e fundamental para a legalización da xustiza. Carme Vaquero, da Asociación de Funcionarios, fixo un relatorio do proceso que deu lugar á sentenza da Audiencia Territorial. Todo acto anecdótico pode ser de seu significativo se a súa causa simbólica trascende pola carga e orixinalidade que transporta. Este é o caso da sentenza da Sala do Contencioso Administrativo da Audiencia Territorial da Coruña, ditada no ano 1985. Contando para atrás no tempo, durante séculos, o uso da lingua galega estivo proscrito. A marxinación tivo evidentes razóns políticas, como os historiadores teñen demostrado. Unha lingua que foi de uso común e xeralizado foi reemplazado por outra de escasa implantación na sociedade galega daqueles tempos. Sarmiento, o erudito Frade Vieito, certificou na súa obra que non hai género de escritura, testamento, donación, venta, contrato, foro, arriendo, compra, tregua, partijas, que yo no haya visto y leído o en latín o en gallego. Y sé que se pueden cargar carros de estos instrumentos que se conservan en Galicia. Unha pequena parte desa documentación chegou a nós a través de obras recopilatorias de investigadores como a máis recente do catedrático de Filoloxía don Ramón Lorenzo, colección documental do Mosteiro de Montederramo, que recolle milleiros de instrumentos xurídicos redactados na nosa lingua. Xa que logo a anécdota do fío da sentenza da Audiencia Territorial da Coruña motivou, como poden ver, un numeroso traballo de investigación que recuperou a nosa memoria documental escrita no idioma maioritario do pobo galego. Velaí a trascendencia daquela sentenza. Por todo isto é de xustiza homenaxear hoxe a aqueles magistrados da Sala do Contencioso Administrativo da Audiencia Territorial da Coruña, don Ricardo Leirós Freire, don Gonzalo de la Huerga Fidalgo e don Claudio Movilla Álvarez, que hai 35 anos tiveron a valentía de recuperar o galego para os usos xurídicos, a instancias, todo hai que dicilo, do Servicio de Normalización Lingüística do Concello de Redondela, dirixido naquel entón polo noso compañeiro don Xosé González Martínez, aquí presente, porque este fito iniciou un proceso de legalización do eido xurídico administrativo. Xoaquín Monteagudo Romero, presidente da Irmandade Xurídica Galega, contextualizou o acto dentro do traballo que desde o ano 2007 ven desenvolvendo a Irmandade Xurídica por toda Galicia. Na curta andaina da Irmandade, que creamos ou formalizamos colectivo hai 12 anos aproximadamente, unha das tarefas que nos propuxemos, unha das tarefas principais que nos propuxemos, foi recuperar a lembranza e homenaxear aquelas xentes do dereito, profesionais da Administración de Xustiza, funcionarios, abogados, que na súa traxectoria profesional e ao longo das súas vidas defenderon a lingua e a cultura galega e, na medida que puderon, en función das circunstancias históricas que lle tocou a cada quen, pois promoveron o uso da lingua como lingua xurídica e como lingua administrativa. Non vou recordar, porque afortunadamente xa son innumerables os actos que desde o ano 2008, repito, 2007, realizamos ao longo de toda Galicia nesta liña na que se enmarca o acto de hoxe. Solamente quero recordar que nos primeiros actos da Irmandade teñen unha vinculación e veñen mo recordo con motivo do acto de hoxe, porque no ano 2007 o primeiro acto público que realizamos foi na vila de Castro Caldelas, na provincia de Ourense, e ali homenaxeamos precisamente a Claudio Movilla, xunto a dous colegas xuristas dele, Manuel Casado Nieto, que fora fiscal en Barcelona, e Orencio Pérez, que fora magistrado na cidade de Vigo.
E precisamente no ano seguinte tamén recordo, porque ten vinculación co de hoxe, no ano seguinte, no acto, digamos, de constitución formal do colectivo no Mosteiro de San Rosendo da Vila de Celanova, precisamente ali a figura central que homenaxeamos foi unha persoa que está moi vinculada con esta cidade, moi vinculada con esta casa, que foi o ilustre magistrado e abogado don Sebastián Martínez Risco, que todos recordaredes, que foi mestre de tantos xuristas galegos. E precisamente naquel acto tuveron un protagonismo singular dous dos seus discípulos máis senlleiros, Franco Grande, recentemente desaparecido, como sabedes, abogado de Vigo, e que todos coñecedes o seu famoso dicionario galego-castelán, o castelán-galego, e precisamente outra persona que está moi vinculada ca xustiza nesta cidade, que é don Xosé Luís Rodríguez Pardo, que tamén foi outra dos protagonistas daquel acto de creación da Irmandade Xurídica Galega. Desde esa, repito, ao longo de todo o país, fomos recordando a xentes que deben ser recordadas na memoria colectiva do noso povo. Vou citar solamente na cidade de Pontevedra os nosos compañeiros magistrados, don Luciano Varela, don Xoán Xosé Barreiro Prado, Alfalla e o fiscal Benito Montero, os que hai apenas 2 anos tamén conmemoramos públicamente polo seu labor. Vindo a hoxe, pois quero recordar xa para concluir nesta liña que tamén houbo xente que traballou nesta casa, nesta cidade, que merece ser recordada e que nos recordamos con moito cariño e públicamente sempre que podemos, que foron o magistrado don Daniel García Amigo, magistrado do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, prematuramente desaparecido, e aquela maravillosa persoa que foi don Ramón Carballal Pernas, o que tamén homenaxeamos precisamente aquí na cidade da Coruña, nun acto que celebramos hai 4 ou 5 anos na universidade desta cidade. Bueno, neste contexto, pois é no que enmarcamos o acto de hoxe, e o acto de hoxe todas estas xentes creemos que deben ser conservadas na memoria colectiva do noso povo, porque son xente que merece ser recordada, é xente que debe ser modelos para a sociedade e digamos que en memoria desa xente é no que vos pedimos e chamamos aos xuristas, ao xente do dereito, ás institucións públicas, aos cidadáns galegos, a incorporarse a esta ilusionante tarefa de consagrar ou normalizar o galego como lingua xurídica e lingua administrativa do noso país. Xosé Antón Pérez Lema, abogado e membro da Irmandade Xurídica, sinalou a importancia do acto e suliñou as carencias que ten o proceso regaleguizador. Estamos, efectivamente, na lembranza dos 35 anos da primeira sentenza da Audiencia Territorial, na altura era o máximo órgano judicial, porque isto era a planta anterior á Lei Orgánica do Poder Judicial do 85. Entón, eu creo que é xusto recoñecerlle a aqueles 3 magistrados, que Gonzalo de la Huerga, Ricardo Leirós, e o presidente daquel tribunal, Claudio Movilla, pois ese paso adiante que foi fundamental despois de 400 anos, ou máis de 400 anos, de exclusión da lingua propia deste país, non? Do uso da xustiza, pois conseguimos recuperar, e desde logo temos aquí a Pepe González de José González, que foi absolutamente fundamental. Foi a alma mater daquel proceso, e ademais escollendo unha sentenza que ademais se lle dera razón ao administrado, porque como poderíamos recoller esta xeira cunha sentenza a favor da administración. Moitas grazas, Pepe, e tamén moitas grazas aos magistrados que daquela, que estes 3 que asinaron, xa mencionou antes o noso presidente, efectivamente a Ramón Carballal Pernas, a Daniel García Ramos, e bueno, e por que non mencionar algúns dos que hoxe estades a dictar sentenzas en galego, o que axiña seguiredes, como aquí temos presente tamén a Luís Villares ou Fernando Fernández Leiceaga ou outros magistrados que están cumprindo esta función no Tribunal Superior. Non podemos estar contentos, desde logo, co conseguido estes 35 anos. Sí que hubo pasos importantes, pero eu creo que interpreto a maior parte dos compañeros de Insuga si decimos que non estamos contentos. Efectivamente, temos un problema de base constitucional e despois que me gustaría facer 2 requerimentos e 2 exhortos. O problema de base constitucional é que, queirámolo ou non, mentres non teñamos recoñecida a igualdade de dereitos entre as 2 linguas, isto quere dicir a obligatoriedade de que todos os magistrados, xuíces e funcionarios teñen que coñecer a lingua galega, non haberá unha real equiparación. Non haberá unha real equiparación, e isto podese conseguir cunha votación constitucional, ou mellor, non necesariamente cunha reforma. Pero, bueno, pero aínda no marco actual, que entendo que sí que podemos facer 2 requerimentos e facer 2 exhortos. Os requerimentos, en primeiro lugar, amigo Valentín, señor secretario xeral,
O primeiro requerimento é a Xunta de Galicia. Xa o dixo o noso compañeiro pasado fiscal superior de Galicia, efectivamente, Carlos Varela, que é fundamental. As ferramentas informáticas e ofimáticas son fundamentais para poder continuar con este proceso. Entón, por favor, trasládalle o vicepresidente da Xunta, trasládalle o director xeral de Xustiza e poñédevos a traballar rapidamente. O segundo requerimento é a Administración do Estado, non está o delegado do Goberno, pero estou seguro que lle vai chegar o recado. O delegado do Goberno, a delegada especial en Galicia da Axencia Tributaria, as autoridades da Seguridade Social, os niveis actuais de uso na Administración do Estado do galego son absolutamente insuficientes, cando non vergoñentos. Ese é o segundo requerimento. E para rematar, os dous exhortos. O exhorto, primeiro, señor presidente do Tribunal Superior, ao Tribunal Superior, a Sala de Goberno e o conxunto da magistratura para ser cada vez máis abertos a incorporar a lingua, para mellorar, para dar os instrumentos para magistrados e xuíces, que a inmensa maioría moitas veces están conseguindo provisión de prazas gracias a ter garantido, a ter recoñecido o coñecemento da lingua propia e do dereito propio do país. Bueno, pois isto incorporalo progresivamente e dar un paso de incorporación á realidade, non? Que entendo que nada máis que se deu por ahora dunha maneira moi ocasional. E por fin, para abogados e procuradores e demais operadores, non? Que defendamos con toda cordialidade, pero teimosamente todos os días, o respecto á lingua propia, o respecto aos nosos dereitos lingüísticos e aos dereitos lingüísticos dos nosos clientes, e que exixamos do noso Consello de Abogacía, do Consello Xeral da Procuradoría, que estas cuestións se leven absolutamente a práctica todos os días, e para que non sexa simplemente cousas da Irmandade Xurídica Galega ou dun día ao ano. E sin máis, moitísimas grazas, agradecer especialmente á alcaldesa, non? E aos concelleiros voceiros e como sempre, decir e recoñecer, como se nota que son coruñés, que esta é a cidade que deu orixe á primeira Irmandade da Fala, e aquí está o Concello e aquí están os representantes de todas as forzas políticas no Concello apoiando a lingua galega na xustiza, apoiando a lingua galega en xeral en todos os mundos do dereito. Carlos Varela García, fiscal da Fiscalía Superior de Galicia e membro da Irmandade Xurídica Galega, reivindicou a necesidade de utilización da lingua galega no ámbito xurídico, así como a redacción das sentenzas en galego. No ano 1933 ocurre tamén outro acto de importante trascendencia porque se publica a Lei de Normalización Lingüística. Polo tanto, esta sentencia do ano 1985 é ditada coa cobertura legal que lle fornece esta Lei de Normalización Lingüística ditada 2 anos antes. Por que é fundamental, e reivindicamos aquí como Irmandade Xurídica Galega, que as sentencias se diten en galego? Porque consideramos que as sentenzas, e así se considera, que as sentencias teñen unha importancia trascendente. En primeiro lugar, porque poñen fin ao proceso xudicial. En segundo lugar, porque constituyen un texto aberto, donde hai un marxen de autonomía lingüística que é expresada polo seu redactor. En terceiro lugar, porque as sentencias teñen visibilidade, teñen coñecemento a través da colección legislativa e porque tamén teñen consecuencias para os dereitos da cidadanía. Por iso é importante que as sentencias se diten tamén no idioma cooficial, que en este caso é a lingua galega. E, por suposto, tamén teñen importancia, por que non decilo, pola modernidade da lenguaxe xurídica e a actualización desa lenguaxe xurídica que incorpora o seu ditado. Decir, como aquí se dixo antes, que aínda estamos nun cativo 5%, melloramos respecto do ano 1985, pero as sentencias ditadas en galego representan cuantitativamente un 5% da totalidade das sentencias ditadas na nosa comunidade autónoma. Bueno, pois isto evidentemente, como se decía anteriormente, pois este rexistro ten que ser mellorado. E non se sabe moi ben por que isto non sucede, porque verdadeiramente non é por falta de cobertura legal. Referíame anteriormente á Lei de Normalización Lingüística que dá esta cobertura, pero tamén a dá a lei constitucional, o artigo 3 da Constitución Española. Esta cobertura tamén ben fornecida polo Estatuto de Autonomía e tamén, porque non, por textos a nivel internacional, como é o convenio relativo ás linguas regionais e minoritarias que foi ratificado por o Estado español no ano 2001.
Por lo tanto, parece que máis ben unha cuestión de vontade de tomar a decisión de facelo, e en este sentido a Irmandade Xurídica Galega ven a reunindo a distintos profesionais da xusticia para que se animen, e de outras profesións xurídicas, para que se animen a facer o uso, o exercicio en galego da súa profesión. Decir tamén que recordamos que na última recomendación recente ainda do Comité de Europa Europeo da Carta Europea de Linguas Regionais que pasou por aquí por Galicia, pois fixe un informe bastante contundente en relación co estado do galego na xustiza. É un informe que ven referido a decembro de 2019, en donde se insiste que aínda se pode avanzar moito máis na galiquización da xusticia, e donde incide tamén que é importante e que considera trascendente a eliminación, a mellora, o avance tamén na mellora da redacción legislativa do artigo 231 da Lei Orgánica do Poder Judicial, no sentido de que sea a elección das partes como se poida facer o proceso íntegramente en galego. Bueno, polo tanto, xa remato con isto, o que se trata é de que o próximo aniversario que celebremos desta sentenza, pois tamén estemos en condicións de poder celebrar pois un aumento importante neste rexistro do 5% de sentencias ditadas en galego, e que, polo tanto, pois eso signifique que estamos cumprindo o réximen de cooficialidade lingüística nun sentido igualitario, como antes se reivindicaba aquí, que estamos, ademais, en consonancia e somos coherentes co idioma do país, ca súa lengua e coa súa cultura, e que, ademais, pois tamén vimos recoñecer que o galego ten unha presencia social importante e que, polo tanto, a Administración de Xusticia non pode ser allea a esa realidade, a esa presencia importante, presencia social e peso social que ten o galego na nosa comunidade. O secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García Gómez, suliñou a importancia deste acto de homenaxe e anunciou unha serie de medidas que se porán ao servizo do proceso regaleguizador da xustiza en Galicia. Celebramos, como digo, que despois de 400 anos o galego recuperou unha presenza que históricamente lle fora negada, que é a presenza no ámbito da xustiza. A Administración de Xustiza, pola súa propia natureza, pola súa propia operativa, seguramente foi a que se nos quedou máis atrás no ámbito de galeguización e de expansión da nosa lingua. Foi moito máis rápido na administración local, na administración autonómica, por suposto, na administración sanitaria mesmo, onde prevíamos, onde que ao mellor tiñamos máis problemas para avanzar, pero curiosamente foi a administración de xustiza onde, efectivamente, como se leva dito aquí, houve avances moi importantes, avances cada vez que se multiplican exponencialmente polo uso dos propios operadores e operadoras xurídicas no seu uso, pero que nos falta moito por camiñar, moito por andar. Ese 5% de sentenzas editadas en galego non pode ser nin moito menos un panorama ou un obxectivo que podamos ter por cumprido. E por iso, por que se cabe, son tan importantes estes actos que facemos polo país, e o de hoxe que ten unha contundencia e unha importancia especial diante deste pazo de xustiza tan fundamental para todo o sistema xurídico que opera en Galicia, mesmo fora del. A colocación deste monolito que hoxe facemos, alcaldesa, este monolito granítico que cunha placa de bronce lembra eses 35 anos da andaina, teñen que ser para que todos os operadores xurídicos que pasen por aquí se paren un minuto a lelo, que poidan reflexionar e que poidan pensar que é posible facer xustiza en galego. É moi importante que toda esa documentación xurídica elaborada por peritos, por fiscais, por abogados, por letrados, que logo, a súa vez, xenera moitísima máis documentación a posteriori, pois se faga na nosa lingua. Así o estamos reforzando e impulsando na medida sempre que é posible dentro da Xunta de Galicia, dentro da Consellería de Cultura, dentro da Vicepresidencia, como dicía antes Xoán Antón. Sabemos que temos asignaturas pendentes, por exemplo, o programa Minerva, aínda que xa avanzamos con outros como o LexNet, como o futuro programa Jacobus, que nos vai permitir instaurar máis software que permita operar con documentos en galego, pero todo isto tamén require de tempo e, sobre todo, require, é o máis importante que queremos matizar neste acto, a intencionalidade e a cooperación das administracións cando actúan como parte nas causas xudiciais e tamén dos particulares. Todos e cada unha de nós podemos
pedir, solicitar que o noso proceso, que o noso procedimento se elabore, se leve a cabo en lingua galega. E aí, nesa vía, tamén temos que pedir a cooperación da ciudadanía e das institucións, como non pode ser de outra maneira. Esta pedra, esta placa que hoxe os recordan, coa colaboración do presidente do Tribunal Superior de Xustiza, do Concello da Coruña e de todas as entidades, como digo, aquí representadas, farán que seguramente, se dentro de 35 anos hai que poñer a alcaldesa outra pedra aquí ao lado, pois podamos falar dunha porcentaxe superior a ese 5%, e que, en todo caso, teñamos que estar falando de logros conseguidos. Mentre senón, o traballo diario, a constancia, como digo, a colaboración do Goberno galego e da Xunta de Galicia, e tamén a dozura e o agarimo da nosa lingua que conquista cada vez máis ámbitos e máis espazos sociais, como non pode ser de outra maneira, porque é unha lingua amable, unha lingua próxima, na que temos que entendernos, na que non queremos que medien conflito ningún, e para iso tamén nos axuda persoas como María do Ceo e o grupo musical que a acompaña para facernos entender que a lingua galega ten futuro, entre outras cousas porque é unha lingua útil e é unha lingua fermosa. Don José María Gómez y Díaz Castroverde, presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, explicou na súa intervención as medidas que desde a institución se están a tomar para incorporar o uso da lingua galega. 27 de marzo de 1985. Sentenza da Sala do Contencioso Administrativo da Audiencia Territorial da Coruña, como se dixo antes, antecesora na planta deste Tribunal Superior de Xustiza. Hoxe conmemoramos o 35 aniversario desta resolución, a primeira sentencia ditada en lingua galega. Formaban sala os magistrados Claudio Movilla Álvarez, máis tarde presidente da Audiencia Territorial de Sevilla, do Tribunal Superior de Xustiza de Cantabria, falecido, e os magistrados Ricardo Leirós Freire e Gonzalo de la Huerga Fidalgo. Moito se ten avanzado desde este fito histórico, aínda que ben é certo, como xa se salientou, que tamén queda moito por facer neste eido. Os suíces e suizas que prestamos os nosos servicios en Galicia debemos esforzarnos en coñecer e utilizar a lingua na que falan moitas das persoas que precisan da tutela xudicial, para poder garantirlles que diante dun tribunal poidan expresarse no idioma que se sintan máis cómodos. No Tribunal Superior de Xustiza de Galicia levamos anos traballando para asegurar o uso do galego nas nosas principais canles de comunicación. Todas as novas que diariamente se publican na nosa páxina, albergada na nos Consello Xeral do Poder Xudicial, están dispoñibles na nosa lingua. Tamén o galego é a lingua máis empregada nas nosas redes sociais. Como moitos e moitas de vos sabedes, porque así o destaquei no meu discurso de toma de posesión, un dos principais mandatos, un dos principais obxectivos do meu mandato é achegar o noso labor, o noso traballo á mocidade a través do programa Educar en Xustiza. Un milleiro de rapaces e rapazas tiveron o ano pasado a oportunidade de ver suizos gracias a esta iniciativa, que en 2020 só se pudo levar a cabo ata marzo por mor da crise sanitaria. O material empleado nesta actividade, tanto audiovisual como en soporte físico, está tamén en galego e posibilita que os máis novos coñezan o noso sistema xudicial na lingua propia da comunidade. E remato agradecendo esta homenaxe aos nosos magistrados Movilla, Leirós e de la Huerga. No seu nome e nome en nome. A alcaldesa da Coruña, dona Inés Rei, reivindicou o dereito dos cidadáns en utilizar calquera das linguas oficiais en igualdade nos procedementos xurídicos. Dixo Alfonso Daniel Rodríguez Castelao que se aínda somos galegos é por obra e gracia do idioma, porque na fala galega vive a alma da nosa terra. Asinaron as Irmandades da Fala e Galicia somos nós, a xente e máis a fala, aclarou o poeta Manuel María. E pese a que a nosa lingua estivo no desterro, hoxe estamos aquí para celebrar que hai 35 anos que se deu lectura da primeira sentenza en lingua galega. Logo virían moitas máis, aínda poucas, pero ese pequeno gran paso por parte dos magistrados Ricardo Leirós Freire, Claudio Movilla Álvarez e Gonzalo de la Huerga Fidalgo fixo que se recobrase a normalidade dun idioma que ten que estar en todos os ámbitos da sociedade. Desgraciadamente, esa presenza non se dá aínda nalgúns estamentos.
este é precisamente un dos que máis coxea. Hai que ter en conta que o último instrumento xurídico escrito en lingua galega antes do que falamos data de 1532. A partir de entón, o galego desaparece dos documentos legais por motivos que todas e todos estudamos e coñecemos. Foron nada menos que 4 séculos de marxinación até que nos anos 80 a un dos xuíces se lle propuso que elixira un litixio do Concello de Redondela para escribir toda a súa tramitación en galego. Deste xeito, as galegas e os galegos, ben sexa como particulares ou a través das corporacións locais, fixemos uso do dereito que temos de utilizar calquera das dúas linguas oficiais coa Administración de Xustiza, a que deberá, pola súa parte, notificar calquera escrito no idioma que a persoa demandante escolla. Quero celebrar, por tanto, aquela iniciativa que tiveron en 1985, porque a partir de aí accionáronse os motores. A Irmandade Xurídica Galega mobilizou os recursos e impulsou e impulsa a galeguización en todas as ordes xurisdiccionais. As institucións públicas temos a responsabilidade de impulsar o uso do galego e de non nos deter na procura que o noso idioma ocupe o lugar que lle corresponde. Por desgraza, segue habendo prexuízos impostos porque non entendía e non entende que a lingua é riqueza, país, cultura e patrimonio, que nós, as galegas e os galegos, debemos ser conscientes do tesouro que temos. Un tesouro válido, útil e eficaz en todos os eidos da vida pública e privada, tamén naquel que sinto tan perto como da xustiza. 1000 primaveras más para a xustiza galega, para a xustiza en galego. Deixou constancia da homenaxe celebrada un monolito de granito cunha placa de bronce rememorando o fito histórico e agradecendo tanto os magistrados como os asentes xurídicos que utilizan o galego nos procedementos o apoio ao avance da normalización da lingua galega nos usos xurídicos. Era Galicia, 100 avos de terra sen vengar, mudos, ecos que nos moven. Era Galicia, un mar perfectamente denso, sen luz e con sabor a homes. Era Galicia, a patria do traballo de nunca terminar. Pola broa era Galicia, un home sen cabeza. Era unha ver Galicia, esperanza angosta. A fermosa voz de María do Ceo coa música de José e Álex Salgado acompañou a palabra dita. Era Galicia, a patria do traballo de nunca terminar. Pola broa era Galicia, un home sen cabeza. Era unha ver Galicia, esperanza angosta.